O incendio comezaba sobre as 11 da noite do venres na parroquia de Oleiros, en Ribeira, e en 48 horas calcinaba case 200 hectáreas, segundo informou Medio Rural. Unhas lapas que afectaron tamén ao municipio de Porto do Son, xa que os fortes ventos propiciaron que o lume se desprazase moi rápido. O incendio quedaba extinguido onte ao redor das 9 da noite. Na extinción do incendio participaron 25 axentes forestais, 43 brigadas, 24 motobombas, 2 PAS, 9 helicópteros e 5 hidroavións. Tamén se desprazaron ata a zona efectivos da Unidade Militar de Emerxencias. Segundo anunciou o conselleiro de Medio Rural José González, as investigacións da Policía Autonómica e das brigadas apuntan a que o incendio foi intencionado e xa teñen sospeitosos. Tamén sinalou que nos próximos días habería novidades. Dende Medio Rural lembran que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, ao que se debe chamar no caso de atopar algún lume forestal.